Eu quero dar miles de gracias ás organizadoras e os organizadores. Sei do difícil, sei da escasez de recursos, sei do insente traballo que hai detrás de cada festival. Cada vez que se realizan, vemos o resultado, pero hai todo un ano de traballo detrás, con moitos sinsabores, moitas veces, pero ao final, festivais espectaculares. Máis aló das proxeccións, que digamos que o esencial nun festival de cinema é o que dende fora podes pensar que hai nun festival, pois se presentan películas. As programacións dos festivais actualmente teñen unha dimensión pois que abordan actividades de cara á formación de novos públicos. Este ano haberá, en suma, un bo feixiño de festas en torno ao cinema da nosa provincia. Nin máis nin menos que 8 grandes festas. E digo en torno ao cinema e non do cinema porque un festival excede en moito arte que o motiva. O cinema fala de nós como individuos, como colectividade e como civilización. É por iso que sinalo a importancia de que sexa unha experiencia colectiva e a importancia tamén que ten o perfil de cinema independente para os nosos festivais e para o cinema en xeral.